En cuestión de días, esperamos ver, unha vez aprobado no Consello da Xunta, a publicación dun novo centro de saúde, o centro de saúde de O Couto, na cidade de Ourense. 3,5 millóns de euros de investimento, máis de 18.000 persoas se beneficiarán nun novo centro de saúde da terceira cidade de Galicia.